Neste tutorial imos ver a resolución do apartado D do exercicio 10 desta unidade. Simplemente imos ver o apartado D, é dicir, a liquidación anual. O apartado C, que sería facer as liquidacións de cada un dos 4 trimestres, bueno, pues simplemente sería coller os datos e cubrir o modelo que tedes PDF, que simplemente meter os datos tal e como tedes posta na solución que se vos deu co todos os recursos da unidade, xa está. Simplemente nós aquí imos facer o apartado D, que é a liquidación anual. Vale, este exercicio é dunha declarante que mestura ela soa, a súa unidade familiar ela soa porque a filla xa é maior de 25 anos, pero é unha contribuinte que mestura datos de rendementos do traballo con datos de rendementos de actividades económicas. Nos imos facer o exercicio 10, que é estimación directa normal. O 11 sería exactamente igual, pero tendo en conta esas modificacións cando faz estimación directa simplificada, que se vos explica nas solucións dos exercicios. Ben, como xa sabemos, xa vimos en vídeos anteriores, bueno, pues simplemente temos que entrar na página da Agencia Tributaria, entrar na parte da campaña da renda, entrar no simulador e teríamos o de sempre que é nova declaración ou cargar unha declaración xa existente. Como xa vimos en exercicios anteriores, o primeiro que temos que facer é meter os datos do declarante, o NIF, o nome e apelidos, o estado civil e a data de nacemento. Neste caso non hai fillos menores, non hai ascendentes, polo tanto, de datos do contribuinte non hai que introducir nada máis. Por tanto, damos de aceptar e, como sempre, sáenos o resumo da súa liquidación. Se vamos a apartados da declaración, vamos directamente xa a datos económicos, rendemento do traballo, para introducir os datos económicos por rendementos de traballo desta contribuinte. Os datos económicos por rendementos de traballo desta contribuinte, pois simplemente os importe íntegro das retribucións dinerarias, a retención, a seguridade social e, neste caso, se queremos meter as cotas de colexios profesionais porque nos din que é obrigatorio o seu pago. Por lo tanto, sí que se pode poñer como gasto descontable. Para introducir os datos relativos á súa actividade económica, imos a apartados da declaración, temos datos económicos e temos rendementos de actividades económicas. Temos as distintas opcións, actividades económicas en estimación directa, que é o caso, estimación obxectiva agrícolas, resto de actividades económicas estimación obxectiva. Ben, neste caso nos queremos por estimación directa. Ben, con respecto aos datos da actividade económica, previamente aos datos económicos temos que meterlle unha serie de, unha información. En primeiro lugar, o código tipo de actividade. Vale, temos aquí que temos, arrendadores de bens inmobles, gandería independente, no noso caso sería resto de actividades profesionais. De acordo? Tamén nos pide a modalidade de método de estimación, se é normal ou simplificada. Sabemos que no exercicio que estamos facendo é estimación directa normal, como se dixemos, no exercicio seguinte sería simplificada. Bueno, pues simplemente habería que marcar aí a opción correspondente. Ben, o grupo do IAE, que sabemos que é 826, ben, podemos buscalo ou ben poñelo, vamos buscalo, 826, teríamos, aceptamos, xa teríamos estes datos para poder introducir a continuación os datos económicos. Ben, un poquinho máis abaixo destes datos que acabamos de meter, temos os datos económicos, que serían os ingresos, e despois os gastos fiscalmente deducibles. Vamos en primeiro lugar cos ingresos. Ben, ingresos de explotación. Damos aquí o lápiz e vamos poder meter aquí todos os datos. Estes datos sabemos que os sacamos da liquidación do cuarto trimestre feita durante todo o ano, posto que as liquidacións trimestrais fanse de maneira acumulada. É evidente que do cuarto trimestre vai coller o do todo o ano. Por tanto, imos poder coller os datos aí para facer agora a liquidación anual. Destes datos de ingresos, os que temos que meter en concreto neste exercicio serían, en primeiro lugar, os ingresos de explotación,
18.376,34, repito, porque son os de todo o ano, estamos facendo a liquidación anual. É importante, temos que meter tamén as retencións, que son 852. E máis importante aínda, unha nota que nos pon aquí, os pagamentos fraccionados deben indicarse na páxina 22, é dicir, unha cousa son as retencións que esta profesional fixo nas súas facturas, retención por IRPF, e outra distinta as cantidades que foi pagando nas distintas liquidacións trimestrais, que serían isto que temos que meter na páxina 22. Mais adiante xa veremos como se introduce ese dato. Ben, xa temos metidos os ingresos. Imos agora cos gastos fiscalmente descontables. Con respecto aos gastos, temos que ir introducindo en cada un dos apartados que lle corresponde, e tal e como tedes posto na solución do exercicio, que se vos di exactamente onde vai cada un das partidas nestes apartados. Ben, pois vemos que temos outros consumos de explotación, seguridade social do titular da actividade, suministracións, outros servizos exteriores, gastos financeiros, as dotacións para amortización do inmobilizado material, perdas por insolvencias de debedores, que isto sabemos que é específico da estimación directa normal e simplificada non podería ir, e outros conceptos fiscalmente deducibles, as provisións que son este de aquí que xa metemos. Entón, o total de gastos xa calculado pola propia aplicación sería 9.713,96. Por último, o último que nos faltaría por meter serían os pagos trimestrais feitos, iso que dixemos que non se podía confundir coas retencións feitas na factura, e para introducir este dato, dos pagos feitos trimestralmente, bueno, sabemos que o que nos di na solución do exercicio que é na cela 604, entón podemos ir a esta opción que temos aquí, así tamén vemos un poquinho como funciona, buscar recadro, se poñemos o 604, estamos a buscar, ben, pagamentos fraccionados ingresados en actividades económicas, vamos á páxina e xa temos directamente o recadro, pagamentos fraccionados ingresados. Entón, se introducimos o total que esta contribuinte foi pagando polas súas declaracións trimestrais, 880,48, aceptamos e agora xa sí que teríamos todos os datos metidos. Como sempre, se queremos ver como quedaría o resumo da liquidación, damos a resume e vemos como quedaría aquí con todos os datos introducidos. Este sería o exercicio relativo a esta contribuinte que ten rendementos de actividades económicas e rendementos por traballo.